Do mellor leite autóctono e das mans dos nosos magníficos artesáns nace o noso queixo. Tenros, curados e tetilla con denominación de orixe protexida. Todos eles artesáns de máxima calidade e o mellor prezo. Mercaos a prezo de fábrica nas nosas instalacións na carretera de Fátima. A peza de 800 gramos por tan só 4 euros. Ven a probalos. Os afeccionados ao fútbol de Chantada levan preto dunha semana dixerindo a nova do abandono do que ata o de agora foi adestrador e xogador da Sociedade Deportiva Chantada. Nos últimos días atopamos palabras de pesar pola súa marcha e sobre todo de agradecemento polo traballo feito por este monterrosino durante os 11 anos nos que loitou polo clube. Dianteiro goleador e adestrador disciplinado, Méndez acadou destacados ascensos e salvacións e manter a categoría en diversos equipos do clube. Hai pouco, case dá que pensar que para despedirse ao grande realizaba un hat-trick que foi comentado en medios do ámbito deportivo estatal. Hoxe, Óscar Méndez, un referente deportivo na comarca, deu explicacións, fixo balance e falou de futuro. A verdade é que teña ganas de falar con Bosco, porque o feito de facelo me permite contar en primeira persoa e falar das razóns que me levan, pois, en parte, a tomar esta decisión. E porque é importante dicir que, bueno, a verdade é que ao longo de todos estes días si recibín mensaxes, chamadas, todos eles agarimosos, pero tamén houve quen aproveitou para especular un pouquiño das razóns que me levaron a tomar esta decisión. Entón, facelo aquí, e con vos, permíteme deixar o tema zanxado e a verdade é que teño moitas ganas de facelo, non? E tamén me gustaría puntualizar que todo se debe a unha serie de circunstancias que comentarei de seguido, pero que nada teñen que ver con ningún enfado, nin con ningún membro da directiva, nin con ningún xogador, nin con naide absolutamente do corpo técnico, non? Ahora, a verdade, preguntadesme por qué, non? E o certo é que remato cansado, estou canso. Por qué? Porque houve que lidiar nestes últimos tempos xa non só cuestións deportivas, senón con algún outro aspecto que obviamente exixe un esforzo importante, non? Traballar no Chantada, nun clube humilde, que non ten os recursos que teñen outros clubes, a verdade é que é unha tarefa bastante complexa, e cando remata o ano, obviamente un necesita descansar e desconectar de todo o que é o fútbol, non? E, como iba dicindo, foronse dando unha serie de situacións, unha serie de circunstancias que ao final, sumado a isto, provocaron que decidise poñer fin a miña etapa aquí no Chantada, non? E a verdade é que teño comentado un montón de veces algún destes aspectos destas situacións. En este orden, eu comentei, eu dixen os meus futbolistas xa no seu momento, tamén a parte a xunta directiva. Eu considero que nos últimos tempos non estamos a traballar nas mellores condicións, nin dende o meu punto de vista, e falo sempre dende o meu punto de vista, naquelas que considero óptimas, non? Teño falado un montón de veces do estado do céspede do Sangoñedo, e o que repercute enormemente non só no rendemento do equipo, sino no traballo diario e ao mesmo tempo tamén na motivación, xa non só persoal, sino tamén a nivel de grupo, porque é moi difícil planificar un traballo, eu falo agora dende o meu punto de vista, e logo posteriormente trasladarlo, comunicarlo aos xogadores, sabendo que non se vai a poder facer nas mellores condicións, como iba dicindo, non? A isto sumamos que falo sempre dende o meu punto de vista, considero que certas cousas non as gestionamos de maneira adecuada. O certo é que a directiva obviamente tomou nota disso, supoño que nas vindeiras datas, na tempada, tratará de solucionalo. E se hai algo tamén que estou moi en desacordo e que non entendo, non podo entender, como todavía nos tempos ou neste momento hai aficionados que acuden ao campo do Sangoñedo e poden facer calquer tipo de crítica non só sobre o meu traballo dos meus compañeiros ou parte do corpo técnico, senón críticas a xogadores que de maneira totalmente altruísta van a xogar un campo de fútbol como o Sangoñedo, que están totalmente identificados
xa non só pois, co Chantada, sino pois, co escudo, con todo pois, o que representa, e como pois, nalgún momento pois, alguén pode pois, escoitar algún tipo de cuestión pois, que pode pois, afectar pois, de maneira pois, directa pois, algún deses rapaces. Teño a sorte de ver moitos partidos, tanto de regional como de preferente, e vexo que pois, na mirande parte dos campos pois, o apoio a todos eles pois, é unánime, non? E máis, e máxime, cando aquí neste pobo, pois, en Chantada, se aposta pois, totalmente por xente de aquí, de Chantada, e por rapaces pois, do pobo, non? É unha cousa pois, que, nesta última tempada, pois, igual se acrecentou pois, un poquinho máis, ou eu estaba pois, un poquinho máis sensible, pois, a verdade, pero teño que dicir pois, que non o podo pois, entender. Puntualizo, non entendo pois, que no caso do adestrador pode haber certas discrepancias, pois, se posa un ou se posa outro, pero no caso pois, dos xogadores sí que non hai pois, lugar pois, a comentar pois, absolutamente nada, polo menos do meu punto de vista, e dadas as condicións e situacións nas que xogamos e nas que traballamos, porque invito a calquera aficionado a que veña pois, a coñecer pois, de primeira man como se fan pois, as cousas no Chantada e como se estaban pois, a facer, e logo pois, a partir de aí pode dicir ou pode comentar e ao mesmo tempo pois, exixir o que considere pois, oportuno pois, e convinte, non? E por outro lado, xa pois, finalmente, logo pois, haber dito e mencionado pois, estas tres cuestións, hai outra última pois, que tamén é importante e que eu este ano consideraba que teñamos que dar pois, un paseño máis. É certo que no Deportivo melloramos os resultados da campaña pasada e das anteriores, dentro do tempo que levo eu traballando pois, aquí. Melloramos pois, os postos na clasificación, pero pois, tamén é certo pois, que houve outra serie pois, de cousas que en maior ou menor medida pois, están vinculadas e relacionadas con todo o que acabo pois, de comentar, que nos impediron pois, facer pois, cousas que en principio pois, teñamos pensado, especialmente pois, os adestradores, elevar pois, a práctica, pois, nos casos porque non quedas con efectivos porque estás lesionado, noutros casos porque non podes exixir pois, todo o que che gustaría, entón, pois, dada pois, esta serie de circunstancias e todo unido pois, a cuestión deportiva, sabendo que eu teño clarísimo que quería solucións inmediatas, e sei que se poden prolongar a medio plazo, incluso pois, iso pois, un poquinho pois, máis, consideraba pois, que xa me costa moitísimo levar a cabo a miña labor de adestrador por xogador, como pois, estar pendentes e loitar contra este tipo de situacións pois, todas as semanas pois, ou todos os días, non? Entón, pois, necesito pois, un descanso, confío en que se siga e continuemos pois, coa labor que estábamos a facer, pois, obviamente a persoa pois, que chego, as persoas que estén pois, involucradas, pois, pois, que gasten moitísima pois, enerxía tratando pois, de sacar pois, a Chantada pois, adiante e obviamente pois, colleitando os puntos pois, que son pois, necesarios para poder competir pois, nalgúns dos mellores campos pois, de Galicia, non? E facelo na categoría na que estamos. En todo caso, foi unha gran tempada, o que nos chegas de todo o mundo é un balance moi positivo, con obxectivos cumpridos. Sí, en liñas xerais, eu teño que decir, eu non teño ningún reproche absolutamente para ninguén, vamos, todo o contrario, non? É dicir, eu quedome co mellor de Chantada, que obviamente pois, é a xente, 11 anos aquí deron para moito, momentos difíciles, pero sobre todo pois, moitos bons, non? E a verdade é que pois, en liñas xerais, se falamos pois, da tempada pois, en sí, pois, e da marcha, todos estamos contentos e satisfeitos por haber colleitado pois, o objetivo da permanencia. Tamén considero que podemos haber logrado pois, un poquinho antes e poder disfrutar pois, algún partido pois, do que é a competición sin exigencia de verte obrigado pois, a gañar pois, un fin de semana máis para sumar os puntos necesarios para colleitar pois, ese objetivo. Pois as palabras que che comunica pois, a xente da directiva, non só a mí, sino pois, os rapaces, que eles están pois, contentos e satisfeitos co traballo pois, que se fixo. Entón, nese sentido, pois, pouco se pode dicir, porque o objetivo está totalmente cumprido, Chantada continua pois, un ano máis en preferente, e pois, dende que me transmiten dende a directiva que se vai continuar pois, na mesma liña de traballo, non? Apostando pois, pola xente da casa, e pouco máis. Son, moitísimos anos, 11 como xogador e agora como xogador e adestrador. Non sei se eres capaz, o mellor, de falarnos do mellor momento que recordes e do peor tamén. Eu penso que é difícil. Resumir todo o que vivín aquí nun hito, nun día en concreto, nun obxectivo que lográramos é complicado. Penso que todas e cada unha das tempadas vi momentos excelentes, en parte, a pesar de, os rapaces e a xente que me manda algún mensaxe de
felicitándome polo traballo que fixemos ou polas cousas que conseguimos. Eu sempre lles comento que todo este é posible en parte porque está rodeado de xente que está rodeado. Igual noutro sitio non sería posible, entonces eles son a parte importantísima de todo o que se conseguiu, non? Entonces hai momentos que recordas probablemente con algo máis de alegría, non? O primeiro ano que chegou a Chantada, a pesar de lesionarme, de non poder participar moito como xogador na segunda volta porque sofri unha lesión importante, conseguimos manter o equipo en Galega, non? Un hito histórico que non había sucedido nunca, non? Despois, que xa non sei se falar de como adestrador ou como xogador, é difícil resumilo todo. Logo traballas, casi facemos mellor como adestrador e despois como outro, non? Logo traballas cos cadetes e tamén foi algo excepcional, non? Sexa que gañouse unha primeira liga, estivimos virtualmente ascendidos a la Lega, non? E posteriormente xa anos máis tarde, cando colles de novo equipo xuvenil, conseguimos o ascenso a Liga Nacional, eu penso que eso foi o máximo, non? Poucas cousas, nadie podía pensar que fóramos a lograr eso. No primeiro equipo a liña foi un pouquiño así, momentos difíciles ao principio, porque houve que remar moito, pero logo ao final, pouquiño a pouco, co traballo que fomos facendo todos, fomos superando metas, alcanzando obxectivos, non? Conseguimos estar 8 xornadas sin batido, sin perder, non? Somando puntos, como isto, un montón de cousas máis. O momento máis triste, probablemente que recorde, foi non haber conseguido o ascenso a Liga Galega cun equipo cadete, que para min era excepcional, e se produce ademais dunha maneira moi dura, non? No minuto 91 consigues un gol que te permitía competir a tempada que ven nesa categoría, e 2 despois encaixas outro que te permita iso, non? A verdade é que o disgusto foi tremendo para todos, pero tamén é certo que se foi xermen que posteriormente nos permitiu de alguna maneira ir empezando, facendo cousas para conseguir anos máis tarde competir en Liga Nacional, non? Foron, sin duda, uns anos bons. E logo despois, a nivel de xogador, teño que dicir que sempre estiven moi contento, o vestiario xeralmente excepcional, exceptuando algún momento en concreto, conseguimos gañar unha Copa de Diputación. O certo que na Liga tivemos momentos difíciles porque houve que esperar sempre as últimas xornadas para manter a categoría, e penso que este ano remato ben, logo de conseguir un hat-trick en 3 minutos, penso que é a mellor maneira para decir adeus ou ata logo, non? Foi unha despedida simbólica e... Sí, penso que sí, e non me permitiu, disfrutar igual de unha maneira un poquinho diferente, non? Como probablemente feito calquera outro xogador, dado que, realmente o que che importa, o que che interesa son o equipo en sí, estamos xogando unha permanencia, e non me permitía pensar noutra cousa que non fosen sumar puntos para chegar aos 50, que era o que nos permitía continuar un ano máis nesta categoría. E, non sei se agora que falamos xa de pasado, pasemos a falar de futuro, non sei se tes algo nos teus plans no ámbito deportivo. Sí, eu falaba antes ao principio de que teña ganas de algunha outra maneira de deixar pechada esta etapa, non? Porque, falase, a pesar de que xa hai días que xa comuniquei que eu que non sigo, síguese falando un poquinho do tema, entonces, prefiro centrarme, ou quero centrarme noutra cousa agora mesmo. Obviamente non olvido todo o que pasou por o Chantada, hai moitas cousas que recordar, como comentábamos antes, e tampouco, obviamente, vou desaparecer da vida de Chantada así dun día para outro, non? Deixas moitos amigos, eso é importantísimo e fundamental. E a nivel de futuro, sí, levo varios días falando con algún equipo. Cando rematei non tiña moi claro que era o que quería facer, se xogar, se adestrar, se facer as boas cousas non da mesma maneira que aquí en Chantada, porque vexo difícil facelo noutro equipo, aquí damos as circunstancias idóneas para que isto sucedese. Entón, en principio, nas últimas datas o que barallo é probablemente me dedique a xogar unha temporada, 2, non o sei, e se podo compaxinalo en algún momento, non creo que sexa a tempada que ven, adestrando algún grupo de rapaces para non alonxarme
totalmente pois, desa faceta, pero de unha maneira moi tranquila, moi diferente do que estaba facendo ata agora, pois farei, non? E despois, unha vez que remate, pois, o que considere pois, que xa é o momento pois, de colgar as botas, por dicirlo así, pensarei pois, xa na outra faceta, pois, en dedicarme pois, plenamente ao mundo do adestramento, porque me gusta, me apetece, e é algo que levo vivindo pois, desde que era un enano. É probable, ou pode ser a situación de que o ano que ven, pois, igual, se decido aceptar algunhas das propostas que teño, pois que poida, pois, bueno, vir ao Sangoñedo pois, coa camisola de outro equipo, pode ser. Será raro, a verdade é que será unha vivencia, pois non sei, extraña, a lo menos, pero bueno, polo momento moi pronto para especular sobre ou falar dese tipo de cuestións, porque, bueno, teño que pensar que é o que máis me convén, pois, neste caso, e como teño a sorte pois, de poder elexir entre diferentes opcións e diferentes pois, categorías, bueno, pois, ao final decantareime por o que nese momento en concreto pois, considere pois, mellor, se xa unha proposta pois, deportiva interesante ou algo pois, moito máis tranquilo que me permita facer pois, algunha outra cousa que neste momento pois, non podía disfrutar, non? Pois moitísimas gracias, Óscar. Encantados de todo este tempo contar sempre con vos, semanalmente, contigo especialmente, e desexámosche moitísima sorte. Bueno, muchas gracias igualmente, sorte obviamente tamén ao Chantada para as próximas campañas e os rapaces, bueno, que cheguen pois, os máximos e mellores éxitos deportivos nas próximas datas e canto antes, pois mellor.